Bo día a todas e a todos. Estou aquí co fin de dar un poquinho conta do aprobado onte na Xunta de Goberno Local, onde se levaron 5 expedientes, co seu gasto correspondente tamén a apertura dos distintos procedementos de adxudicación dos traballos, incluídos no POS, que é o Plan de Obras e Servizos da Diputación da Coruña. Estas intervencións que se van levar a cabo son, por un lado, 2 pistas polideportivas multiuso no lugar de Carregal e o Parque Biosaludable na contorna da Igrexa de Piñeiro no Eixo. Por outra banda, o que é a rexeneración e reforzo da estrutura do pavimento da calzada da Rúa Santa Teresa de Jornet, en San Marcos, a reparación e consolidación da Ponte de Vidán, o que é a construción dun parque infantil no Coto dos Olmos, na parroquia de Bando, e a senda peonil e reforzo da calzada de Paredes de Laraño. Se vos parece, seguimos unha por unha por cada unha das actuacións, explicando un poquinho o orzamento do que dispón para a hora de licitar, o prazo de execución e tamén as actuacións a realizar en cada unha de elas. En canto ás 2 pistas polideportivas multiuso no lugar do Carregal e o Parque Biosaludable na contorna da Igrexa do Piñeiro no Eixo, establécese un tipo de licitación de 115.702,47 euros. E as intervencións previstas serían o que é pavimentación da área de terra para obter unha pista multideporte, as melloras no acceso á parcela, serán dun acceso rodado, a creación dun espacio biosaludable, colocando 6 elementos, que serían volante, xiro de cintura, sube, baixa, patíns, remo e surf, e obras de mellora na edificación auxiliar, o que é o alicatado dos paramentos verticais ata unha altura de 1 metro, sustitución dos sanitarios en mal estado, a colocación dun falso teito de escaiola, alicatado da estancia destinada a almacén, reparación e repintado de fachadas, colocación de novas portas interiores e recuperación de portas de madeira exteriores. Tamén unha nova instalación de fontanería e a colocación de fosa séptica e filtro biolóxico. O prazo de execución para esta obra sería de 2 meses. En canto á rexeneración e reforzo estrutural do pavimento da calzada da Rúa de Santa Teresa de Jornet, aquí establece tamén un tipo de licitación que son 181.079,56 euros, e as intervencións previstas serían o que a demolición e posterior reposición do viario actual, en canto ao pavimento unha capa base de grixo e 2 capas de mestura bituminosa en quente, coneta revestida de formigón de sección triangular na mar celeste e accesos a propiedades colindantes con canaleta cunha reixa de Tramex nos seus extremos, senda na marxe oeste de 2 metros de ancho de formigón e o que é unha rede de augas pluviais con sumidoiros. Aquí o prazo de execución previsto establecese 4 meses. Logo temos o que é a consolidación da Ponte de Vidán, onde se licitará por unha cantidad de 369.475,21 euros. O prazo de execución será de 5 meses e, en canto as actuacións a levar a cabo, consistirán no seguinte, o que é a sustitución das fábricas de pedra dos muros dos estribos sobre os que se apoia a actual plataforma. Así só se conservará a fábrica de grate reducida os paramentos da pía, salvo que a fronte que está en moi mal estado, a bóveda de pedra e unha parte dos tímpanos, logo que a demolición destes muros antes sinalados e construcións dos novos de mampostería. Tamén se procederá á construción dun novo tablero cunha estrutura mixta de aceiro, corten e unha lousa de formigón armado. A anchura prevista será de 5,60 metros, distribuída nunha calzada de 3,50 e unha beirarrúa de 1,5 metro, o que compre engadir as barandas. E, por último, a sustitución tamén da tubería de abastecemento existente por unha nova. Logo temos o Parque Infantil en Coto dos Olmos, onde se licitará por 46.921,37 euros, con un prazo de execución de 3 meses.
e as intervencións ou actuacións levar a cabo serán a colocación, entre outros elementos, dun columpio, un xogo infantil de trepar e unha instalación multixogo. Acondicionar tamén o acceso á área de xogos dende a senda de Zaorra e dende a entrada do Centro Sociocultural, neste caso de Bando, pola fachada norte, colocación de soleira de formigón perforada no seu perímetro para fabricar a drenaxe e recoberta con pavimento de caucho coloreado. Colocación tamén dun banco de madeira na zona de arbolado, logo sistema de iluminación formado por dúas luminarias de montaxe en poste dotadas de lámparas LED e, por último, instalación dunha fonte de auga potable entre a zona infantil e a edificación. E, por último, temos o que é a senda peonil e reforzo da calzada de Paredes de Laraño. Licitarase por un valor de 138.706 euros. Estas cantidades habría que engadirlle o que é o IBE e as intervencións a levar a cabo serían que trátase de darlle continuidade á senda peonil existente na estrada Bugallido a Barcia ata o Centro Sociocultural de Laraño, mediante formigón con acabado lavado e implantación de rede de augas pluviais consumidoiros. E o reforzo do pavimento da calzada no tramo da estrada afectado mediante estendido de mestura bituminosa en quente. O prazo de execución será de 4 meses. Falamos de que salirá a licitación estes 5 proxectos por un valor estimado de arredor de 1 millón de euros, que se engaden a 2 que saliron xa con anterioridade. Un deles era a construción dunha senda peonil na Rúa de San Martiño, que tamén con un valor de 406.000 euros. E, en canto a isto, non sei se haberá algunha pregunta ou se non pasa a comentar un par de temiñas a maiores. Sobre isto non hai preguntas. Hai unha os traballos de prevención de incendios forestais. Estamos neso, pero de feito ainda non deron indas comezo. De inmediato se os comenzarán. E un pouquinho a raíz deso vou decir tamén ou a falarvos da campaña de desbroce, porque tamén algo axuda en canto á prevención dos riscos de incendios forestais, que es comenzará este ano o próximo xoves, día 28, e es comenzaremos na parroquia de Laraño, Villestro, Figueiras, e continuaremos por a Peregrina, Santa Cristina de Fecha, San Juan. E digo isto que, ao empezar por estas parroquias, a zona realmente perigosa en canto a incendios aquí en Santiago atópanse centradas tanto en Villestro como en Figueiras, como en Santa Cristina e San Juan de Fecha. Tamén faremos ou iniciaremos unha campaña, de feito están visitando que toda a extensión que temos de vial no rural, unha campaña de rebacheo que daría comenzo, esperamos, a partir da segunda semana do mes que ven. E pola miña banda, pois nada máis, moitas gracias e a cuidarse.